estábamos 34 ou así, e son todos nenos ou que son aquí de, do concello ou netos de xente que está aquí. Por exemplo, as nenas que está dicindo así, pois é xente que ven pasar os braus aquí de, está de Madrid, Madrid. Veñen un dos abuelos, pois é a maneira de coincidir con nenos do pueblo, fanse amiguísimos, e xa todos os anos está están deseando que veña pois este que está en Andorra ou outro que está en Madrid, non sei que, porque coinciden aí na, na ludoteca.